En esta roda de prensa queremos, ¿no?, transmitir o apoyo do Bloque Nacionalista Galego a folga xeral do 14 de novembro, ¿no? Bueno, eu tamén aproveitarei para transmitir a solidaridade do Bloque Nacionalista Galego cos traballadores e traballadoras do diario El País, ¿no?, que ademais, por certo, parece que tamén van a entrar en un período de folga, en fin, que eu supoño que é o reflexo pues, da situación, ¿no?, que todos e todas estamos a vivir e a necesidade de seguir enfrontándose a ela, ¿no? Dende logo, as consecuencias da política económica do Partido Popular, dictada basicamente pola Troika, pois, en fin, cada día máis evidencian que son catastróficas para a maioría social, desde o punto de vista social. Sigue, naturalmente, un esquema que nos temos reiterado, e hoxe volverei a facer, de saquear literalmente o povo para seguir trasvasando recursos da maioría a unha minoría que se enriquece cada día máis. É un guión que temos dito máis dunha vez, nos conduce a este desastre. Onte mesmo volveron a sair as cifras do paro rexistrado no mes de outubro, volve a seguir a mesma tendencia, sigue aumentando por miles o número de parados e paradas, a dificultade da maioría social pois tamén, e dende logo pois en ese marco desa política, xa digo, absolutamente, non sei como chamar, a política sin alma, de corazón de pedra que se está practicando por parte en este momento do Partido Popular, bueno, pois tamén deixando na estacada a miles de persoas que ven como perden o seu piso e ao mesmo tempo a súa casa e ao mesmo tempo deben miles e miles de euros aos bancos. Por certo, lembrarei, no, que o Bloque Nacionalista Galego foi dos poucos grupos que xa hai moito tempo, no, introduciu nos parlamentos, no, propostas para cambiar esta legislación salvaxe coa xente, como sabedes, pois en aquel momento con moi escaso apoio. Bueno, ou vemos como os estafados e estafadas das preferentes pois tamén son abandonados a súa sorte, por non falar do que está acontecendo claramente, en fin, moitas veces sin que vexa a luz esa problemática, donde pois empresas están aproveitando para recortar brutalmente salarios dos traballadores. Bueno, en fin, salarios e recortes que hai que aceptar, ou teñen que aceptar moitos, porque a alternativa é irse á rúa, non? Bueno, no caso do noso país, o paro en outubro aumentou máis que a media estatal, a emigración sigue disimulando as cifras de paro real do noso país, e dende logo de paso pois vemos como sectores económicos estratégicos como o sector lácteo pois esmorecen a ollos vista coa desidia absoluta da administración Feijó, ¿no? Nos temos dito moitas veces que é moi difícil falar de crear emprego se ao mesmo tempo pois aqueles sectores productivos que podrían crealo, bueno, pois se deixan desaparecer entre a indolencia máis absoluta. Sería necesario seguir preguntándose, nos o faremos seguramente con escaso éxito, pero faremos por que será que na Galiza é onde se pagan os prezos máis baixos polo leite no Estado español. Por que será? Por que estará acontecendo isto no noso país? Ben, podemos decir que son as reglas do mercado, non? Bueno, ben, as reglas do mercado supoño que rixen en todos os lados máis ou menos igual, non? E aquí hai unha explicación, que é unha explicación política, non? E o Partido Popular, máis que evidente, bueno, non move ningún dedo para intentar corregir esa situación, bueno, usando naturalmente pois a forza que lle pode dar estar nun goberno. Dito isto, para o Bloque Nacionalista Galego pois sigue sendo absolutamente necesario loitar por cambiar o rumbo
de esta situación, por cambiar esta política absolutamente letal para Galiza, letal para la mayoría social, para sus clases populares. En esa loita por ese cambio de rumbo, obviamente, enmárcase también a folga xeral que para el 14 de novembro convocan los sindicatos en este país, UGT, Comisión, CIGA, ¿no? Una folga xeral que, acabo por lo principio, o Bloque Nacionalista Galego apoyará, porque nos creemos que existen razones más que sobradas para su convocatoria, para su protesta, ¿no?